Durante a presentación do proxecto Next Generation Galicia Industria Forestal, Feijó destacou que o primeiro bloque está vinculado á procura da xestión respectuosa dos montes galegos a través da posta en marcha dun proxecto que ten como objetivo a producción sostible de fibra textil a partir de madeira certificada. Este proxecto, esta fábrica de viscosa, suporá unha producción de 250.000 toneladas de celulosa sostible anual, aproximadamente 1,5 millóns de metros cúbicos de madeira por ano serían necesarios para producir esta eh, viscosa. Implicaría a contratación de máis de mil personas no contexto da fábrica e na propia execución da fábrica suporía a creación de 750 empregos. Tería unha captación entre 25.000 e 45.000 toneladas de CO2. Esta iniciativa se vincula eh, a outros proxectos, de monte Benciñal en común, de corta lumes e de mellor do servicio en prevención de lumes forestais, que a xunta ten presupostado para todo este proxecto unos 200 millóns de euros. No canto o segundo bloque denominado Tech Madeira avanzou que está centrado na digitalización e na ecoinnovación da industria forestal, así como na construcción en Madeira. Hai outro segundo bloque que está centrado na digitalización, No, na na ecoinnovación na industria forestal e na construcción da madeira. E este segundo bloque ten catro proxectos que totalizan 38 millóns de euros. Un deles relativo á construcción con madeira, eh, con elementos eh, determinantes na construcción de edificios, tanto eh, en contornas urbanas, rurais e industriais, isto supón un investimento de 26 millóns de euros. O segundo proxecto, o segundo bloque, de 4 millóns de euros sería eh, facer unha planta piloto de novos materiais sustentables derivados da madeira, con aplicación na industria estratégica galega, no Centro de Innovación e Servicios Tecnológicos da Madeira de Galicia. O terceiro proxecto deste segundo bloque sería eh, no ecodeseño a economía circular e a ecoinnovación, un proxecto tamén de 4 millóns de euros, O objetivo sería chegar a xudas dirixidas a empresas para mitigar a emisión de gases de efecto invernadoiro, reducir o consumo de materias primas, xerar actividades empresariais sostibles e consolidar a colaboración entre empresas. Ao longo da súa intervención, o presidente da Xunta tamén aseverou que o sector forestal ten moito futuro e enorme potencial e incidiu na necesaria colaboración de todo o sector da madeira. Ao respecto, recordou que Galicia produce o 50% da madeira que se corta en España, A cadea Monte Industria supón o 12% do emprego industrial. Ao longo da súa cadea de valor, move alrededor de 2.200 millóns de euros anuais e dá emprego a 70.000 persoas. En 2019, as solicitudes de corta en Galicia chegaron aos 9,5 millóns de metros cúbicos, alcanzando un novo récord.